Para a confección das diferentes pezas do traxe, tomaremos primeiro as medidas para facer un patrón do que é o pololo. Para iso, utilizamos esta cinta métrica con esta peza que é completamente diferente a unha cinta normal. Esta é para medir pola entreperna. Centrarémola arriba e entón atopamos a medida da entreperna do longo do pololo. E agora, con outra cinta, que podemos usar a mesma, pero tomamos a medida da cintura, que serían 40. 80 de cintura, a metade, 40. Agora xa chegado este momento, xa temos cortadas as pernas do pololo. E temos xa para coller lorzas. Para facerlle as lorzas, pódense facer ou ben suxeitándoas con alfinetes ou ganduxándoas. Pode ser un grupo de lorzas de 5 ou de 2, de 3, para poñerlle despois o pasacintas e rematalo coa puntilla. E agora, xa collidas as lorzas e as dobras do fondo do pololo, imos poñerlle a puntilla para rematar o fondo do que é a perna do pololo. Xa temos unha das partes do pololo. Coas lorzas e xa rematado o fondo co pasacintas e xa o remate da puntilla. Podémoslle poñer á parte, para enriquecelo máis, outro pololo que cortamos previamente antes, que sería este, e axustámolo o pololo. Que sería un dobre volante, no pololo. E quedaríanos a peza así. Para o corte da chambra necesitamos tomar medidas. Entón, tomaríamos dende aquí, dende a noca, este sería o talle. E este sería o longo, 61 centímetros. Tomaríamos de peito, que serían 90. E tomaríamos xa a medida da manga dende a noca ata o pulso, que serían 79. E con estas medidas xa temos para cortar a chambra. A tea é de semifío para este tipo de peza. Pode ser tamén de algodón, pode ser de fío, pode ser de liño, de batista. Adóitase utilizar unha tea fina e rica ao mesmo tempo en calidade e en vistosidade para o remate da peza. Poden ser lisas, como é, por exemplo, esta chambra, peito vai liso, sen adorno, ou pode ser como esta outra, que vai máis adornada.
Iso depende do gusto da persoa, que a queira adornada, máis ou menos. As costas e o dianteiro xa están cortados os dous. Agora abro as costas e poño un dianteiro a cada lado. Un e outro. E polo costado e polo ombreiro faríalle a costura francesa. Estas costuras pódense ganduxar ou ben pódense coser directamente. Eu, coa práctica, xa o fago unindo a toda. Os costados e os ombreiros. Agora coso o outro costado. E agora estou a facer a costura como ancho do prensateas, da patilla. Agora recorto o sobrante para que me quede unha costura máis estreita. Todo o redor. Doulle a volta e polo revés pecharía esa costura e queda a costura francesa. E así quedaría. Agora isto sería o pé de colo. Esta peza sería o pé de colo. Corto a metade. Ese pé de colo queda moi bonito se se lle pon un entre dous encima. Un entre dous encima queda moito máis vistosa a chambra. Suxeito a máquina. Suxeito a máquina polos dous lados. Agora esta é a tira que vai levar na parte dianteira da chambra, que é onde vai a puntilla todo o redor e donde van os ollais despois para abrochar a chambra. Pónselle tamén a puntilla, os lados. A puntilla adoito ya poñer o caer a metade. E despois da metade, cara arriba, un pouco máis engurrada. Entón, aquí xa vou engurrando un pouco máis. E isto agora quedaría así xa engurrado todo os dous lados.
e cóseselle a máquina xa a esta parte de aquí. De arriba a baixo, ao longo da dianteira da chambra, para que quede así, desta forma. E cun punto miúdo e cosido ao bordo da tira de tea. Vai cosido suxeitando o corpo da chambra a puntilla e a tira onde van ir os ollais. E agora pasaríamos a cortar as mangas e preparalas. Como xa temos a camisa, as mangas da camisa, as medidas da manga, e o patrón xa sabemos como se fai. Collemos o patrón poñemos a tea dobre e xa cortamos. Xa temos agora as dúas mangas cortadas, unha e a outra. Entón eu, para marcalas, esta vai levar adornos na manga, eu, para marcalas, márcoas co ferro de pasar, para que non queden as marcas do xiz. Entón poño as dúas mangas, unha coa outra, e co ferro de pasar. Isto vai tamén o adorno do ferro de pasar, segundo se queira. Dobro agora as teas. Esta, por exemplo, vai nas levar. A manga vai ir enteira do ombreiro ao puño. Do ombreiro ao puño. E agora quedan así. Non se ve ben as marcas onde vai levar os entredous para adornar as mangas. Agora damoslle a volta e xa buscamos o centro, que é este, da manga, e poñémolo no centro da costura, do corpo, da chambra. Como xa temos engurrada, e agora iríamos á máquina para coserlle xa a manga á peza. Como podemos ver, esta é unha chambra de muller, claro, confeccionada nunha tea de semifío e adornada con encaixes de fío tamén fino. O puño rematado tamén co mesmo encaixe. Encaixe no puño e os botóns forrados con puntilla. A manga tamén adornada cos encaixes. Leva o peito e o pescozo tamén. Os ollais á man cos botóns tamén forrados en puntilla. E as costuras van á chamada costura francesa. Para estes casos, remata ben. Pódese facer desta forma. Hai moitas formas de adornalo. Poñer os encaixes dun xeito ou doutro. Pódese bordar tamén. Hai moitos modelos, hai moitas maneiras de confeccionar unha chambra. Para a confección da enagua, tomaríamos unha tea. Neste caso, unha tea de algodón. O ancho é de 1,50 e a enagua pode levar 4 metros de bo, 4 metros, 4 metros e medio, pode mesmo levar máis. Entón cortaría un alto que sería de 80 centímetros.
outro alto de 80 centímetros e quedaría este para outro alto. Entón, no fondo da enagua, imos poñerlle unhas lorzas para adornar un pouco. Collemos un ancho e facemos unha lorza. A unha distancia facemos outra lorza. Isto pódese facer ganduxando o das lorzas ou poñendo alfinetes ou cosendo directamente, como neste caso. E o bordo poñeríamoslle tamén a mesma puntilla que leve pola parte de abaixo. Entón irían todos os picos así adornados por encima da parte de abaixo da base da enagua. Podía ir máis adornada, podía poñérselle máis adornos aí nos picos. E como digo sempre, isto pódese facer desta forma ou facelo doutra. Cada un, eu fago así, eu fago desta forma. Terminando xa isto, xa despois, poñeríaselle o pololo e a enagua, a cinta pasaríase polo pasacintas, que sería este de aquí, e xa quedaría a enagua lista, terminada. Esta é unha das enaguas que pode ser así desta forma ou ben de calquera outra. Leva tamén, como o pololo, leva un dobre volante e vai ata a cadeira. Isto quedaría así, quedaría unha enagua moi vistosa. Leva dous lazos tamén aos lados, leva este e aquel outro. E quedaría así a enagua de dobre volante. Está confeccionada en tea de algodón. Agora imos cortar o que é a muradá. O patrón este é unha idea miña que fago para cortar todo tipo de muradás, dun longo, doutro, dunha cintura, de máis cintura, de menos cintura. Entón marcaría 11 centímetros na parte máis estreita, que é o centro do corpo, e 13 centímetros, 14, na parte de atrás. Trazaría isto á metade da cintura. E entón, postas xa estas medidas, recortamos e entón poñemos a medida da cintura. Neste caso, levaría, esta é de 40, e aquí levaría de cintura 42. Este sería o padrón, que é o que uso. As muradas antigas, pola escaseza de pano e de materiais, ían cortadas doutra forma. Entón iría aquí o padrón. E, por exemplo, este punto é de 42 e este de 41 de cintura. Entón, cortaríamos. Esta, por exemplo, vai levar un metro de longo. Como aquí non nos dá un metro de longo, aquí habería que engadirlle unha peza, que despois iría cosida ou ben á máquina ou empregando unha especie de zurcido de tecido. Non é o mesmo zurcir que tecer. Antes había tamén unhas señoras, as adoratrices, que se dedicaban a ensinar ás mozas que estaban así un pouco fora de... Entón ensinábaselle
a facer o tecido. Entón, nun tecido, por exemplo, nun uniforme, sobre todo, que é do que máis coñecemento teño pola xastrería do meu pai. Pois se o uniforme estaba picado ou ben por unha cabicha que daba a marca e non ía, claro, e iso non se pode modificar. Entón dunha parte, dunha basta ou do interior dun peto, que non se ve, quitaban un anaco do pano da tea, que era, normalmente, da ou da gabardina. E desfacían os fíos ou entón tecían, que non é o mesmo que zurcir, tecían esa picada ou do tabaco. Tecíano e que polo dereito non se notaba nada de nada, de nada. Polo revés, sí, quedaban os fíos soltos por dentro. Pero aquilo quedaban soltos pero suxeitos. Non se desfacía para nada e polo dereito non se notaba para nada. Nunha ocasión, unha moza, unha amiga tamén, compoñente dun grupo, picáralle tamén a manga dunha camisa, era de algodón. Leveilla a moza esta, que xa hai uns anos que non traballa porque non ten moi boa vista, e teceulle a picada esa que tiña. E que non se notaba no algodón, non se notaba para nada, para nada. Polo revés, sí, tiña eses fíos soltos, pero para nada. Eran, desde logo, tecedoras, e xa digo, non é o mesmo zurcir que tecer. Eu, aquí en Ourense, coñecín a unha señora maior xa e a outra un pouco máis nova, que é a que digo que estivo coas monxas adoratrices, e foron as que a ensinaron. Entón aquí habería, como non dá a medida, habería que poñerlle nas muradas antigas, habería que meterlle esa peza. Esa peza despois únese ou ven á máquina e queda a costura aberta por dentro ou ven así, desa forma de tecido ou mesmo de zurcido. Pero mellor é a do tecido. Entón aquí buscaríamos xa a medida e imos rodeando, buscando a medida todo ao redor. E esta queda con moito menos bo que a que eu adoito facer normalmente. Esta fagua cando me pide a clienta. Fagua, pero son moi poucos. Mais queren desta outra forma. Entón buscamos temos a medida dun metro, pero aquí na parte de atrás tende a subir un pouco. Entón, deixoa como 4 ou 5 centímetros máis longa. Aí irían 4. Isto sería a metade da muradá, por diante. Isto sería o centro da muradá e isto o longo. Entón teríamos 104. 104. E xa aquí no costado xa lle imos dando un centímetro. Aquí 103. Entón xa abrimos o pano desde a metade da muradá. Os dous panos que vaian iguais, porque senón, despois ao cortar, un queda máis escaso que o outro. Aquí na parte de atrás, na parte de abaixo, quítanselle 8 centímetros, desde a cintura para atrás. 8 centímetros.
porque as puntas tenden a cruzarse na parte de atrás e fai feo. Queda mellor que se vexa a caída, que se vexa xusta. Entón, xa temos. Agora, aquí, abrimos o da cintura. E xa temos a murada. Con todo o bo. Esta forma de corte, creo que é miña. A xente está contenta coa caída e o corte que ten. A muradá e todo o traxe pode ir adornado con damasco ou con veludo. Se é con veludo, hai que coserlle o bordo á cinta, como ían os traxes antigos. Entón, coseríamos. Poñemos o veludo. E polo centro do veludo dámoslle un ganduxo para que non se mova. Ben, aquí xa temos a murada adornada co veludo. E o veludo este no centro pode quedar así, ou ben pechado, ou se poden abrir ocos. Os ocos son estes espazos que onde vai ir o bordado que se lle vai a poñer a muradá. Aquí temos unha muradá terminada, adornada con veludo, con diferentes ocos. Pode ser así ou pode ser máis pechada. A confección desta peza é como as facían as confeccións antigas, que levan a cinta de seda, de raión, e forrada a man, e todas as tiras do zócalo. E todas as tiras que adornan a murada van forradas todas a man. Leva un traballo. Despois aquí metémoslle un peto como a modo de faldriqueira. É un servizo da peza. Aquí temos outra murada que é máis sinxela, tamén confeccionada da mesma forma, co veludo, a cinta que vai rematada, vai forrada toda a man, coa cinta de cadrelo para axustar a cintura. Chegado o momento, imos cortar e preparar un mandil para este traxe. Entón preparamos o pano. As medidas deste mandil van ser, como xa lle tomáramos as medidas á persoa, xa lle tomáramos as medidas, e imos ver
un mandil de 90 centímetros de cintura. E de longo poñémoslle 70, 75 centímetros. Entón empezamos a ganduxar a cinta que remata o bordo. Dobramos un pouco a cinta, ganduxámola. Temos aquí a tea de damasco. Buscamos o poder aproveitar un pouco o damasco. Xa está o damasco cosido, o que é o pano. Entón, imos abrir. Para abrilo, isto vai segundo o tipo de bordado que se lle vai a poñer, o ancho. Queda a basta así. Ben, xa temos o mandil co damasco ganduxado. Pódese seguir facéndolle o forrado á man do damasco contra o pano ou ben cosido á máquina. Aquí temos outro mandil que está tamén confeccionado e adornado con tea de damasco. Leva menos traballo no centro. E o que leva este é a dobra do punto smock, que vai no centro, e aos lados unhas dobras estreitas. E polo outro lado, o punto smock vai collido, ben suxeito con 4 fíos para que non abra e quede sempre perfecta a engurra. Esta leva xa a cinta para atala, para axustala, e así xa está terminado o mandil. Agora xa temos cortada e confeccionada a muradá, o mandil, e agora imos confeccionar o dengue. Para o dengue necesitamos unhas medidas. Entón, tomaremos a medida do centro, de aquí, do oso este do pescozo. Pasamos a cinta por baixo e levamos a cinta á metade das costas. Entón, aquí habería 80 centímetros. E despois, tomamos a medida do mesmo punto de arriba das costas, ao longo do dengue, que aquí, neste caso, sería de 29 centímetros. Temos o longo do dengue e o ancho da parte de atrás. As medidas da chambra e estas medias xa nos chegan para despois cortar as diferentes pezas do traxe. Entón, tomando o pano, sempre hai que procurar tamén aproveitar o pano todo o que se poida. Temos xa o dengue coas medidas da persoa. Este é o padrón que temos para cortar o dengue. Dobramos o pano para cortar os dous lados iguais. Porque se cortamos co padrón, cortamos o dengue aberto, pódenos variar despois un lado e o outro. Habería que ser moi preciso para que quede ben. Entón, eu o que adoito facer é así desta forma, cortar as pezas. O pano ben dobrado.
poño tamén a regra para que o padrón non se mova. Tamén se poden poñer alfinetes. E despois, co xiz, vaise marcando todo ao redor do que é o dengue. O padrón pode suxeitarse ao pano con alfinetes. Este é o escote. Pódese suxeitar con alfinetes ou ben así, posto encima. Agora levantamos o padrón e xa queda o dengue marcado no pano. Entón, xa se corta. Entón, xa temos o dengue cortado. Agora, aproveitando, cortamos xa o veludo. Buscamos, como sempre, o sentido do pelo. O pelo vai para baixo. Entón, dobramos. Que quede ben xusto. Os dous lados ben iguais. Poñemos o pano encima. Sempre hai que ter moito cuidado co sentido do pelo do veludo. Igualamos os lombos do pano e do veludo. E xa cortamos, deixando como un centímetro, centímetro e medio de máis. Porque, despois, o veludo hai que dobralo para dentro na costura e fainos falta este pouco máis que lle poñemos. Agora xa temos o pano e o veludo do dengue xa cortado. Apartamos o veludo e entón, como fixemos na murada, ganduxamos a cinta que vai cosida ao bordo da murada e do dengue. Isto así, coa cinta, é como os traxes antigos. Os primeiros traxes ían confeccionados coa cinta. Era unha cinta de seda, de raión, porque o pano é groso e se dobramos o veludo e dobramos o pano, quedaríanos un bordo moi gordo, moi groso. Este é o nome de forrado, é o nome que se lle dá en xastrería a forrar unha peza de roupa. Ao coser unha peza de roupa, neste caso, por exemplo, coser o veludo ao pano en puntada miúda, escondida, isto é o que se chama forrar unha peza. Que isto tamén pode ser coserlle a basta. A basta, por exemplo, dun pantalón. A iso tamén se lle chama forrar.
E isto sería o forrar o veludo ao dengue, ao pano do dengue. Ben, xa temos o dengue forrado co veludo, e agora imos abrirlle os ocos para poñerlle despois o bordado. Os ocos poden ser un central, pode ser ao gusto da persoa e de como queira bordar. Entón empezaría. Este sería, por exemplo, o centro. Este sería o centro. E este, o centro do oco. E entón, podría ser, por exemplo, un zócalo de 11 centímetros. E aquí, un pouco máis estreito, por exemplo, de 6 centímetros. Entón, levaríamos 6, 6, e aquí xa partiríamos de 5. Iríamos estreitándoo. Aquí, 11. 11. 11. Aquí xa lle poñeríamos 10, un pouco máis estreitándoo. Aquí xa 9. E aquí, ao final, podemos lle dar un encontro aos dous puntos, que vayan ao centro, máis ou menos, e facer un pico. Levantamos e xa queda o oco feito. Despois, se queremos, podemos facer outro oco. Aquí xa quedaría demasiado estreito. Pero aquí podemos marcar este, por exemplo, un oco así. E aquí facemos outro oco. Este sería, este espazo, sería outro oco. Entón xa temos a metade cortada. Damoslle a volta. E por esta medida xa temos o outro lado marcado co veludo e cortamos. E quedaría xa, o dengue xa quedaría terminado, forrado xa e terminado. Quedaría así. Xa digo, se quere, despois abrir máis ocos, por aquí, por este lado, pódese abrir perfectamente. Depende dos cordóns tamén que lle queiran poñer e o gusto tamén da persoa, tamén que o queira máis aberto ou menos. Así queda bastante bonito. Despois tamén temos o dengue, que está tamén terminado. Vai todo rematado coa cinta, como os traxes antigos, coa cinta de seda, cosida e despois forrada, tanto o bordo do dengue como o interior. Co veludo, que vai todo forrado á man. Pode tamén coserse á máquina, pero vese peor rematado. Entón, vai así. A cinta pode ir metida entre o veludo e o pano. Metida dentro e cosida. Eu moitas veces fágolle así, esta especie de lazo, que vai moi suxeito, moi apertado, moi xusto, e queda, quizá, un detalle máis bonito. E a chaqueta e o dengue xa están terminados. Ben, agora imos cortar a chaqueta. Temos o padrón base que consta do costado e o dianteiro, e as costas que leva tamén o costado. Un costado é o que é a metade das costas. Entón, collemos o pano. O pano non ten pelo, entón dá igual cara onde se corte. Agora xa temos as medidas da chaqueta. Temos a altura, desde o escote de atrás ata o longo do talle, por detrás. E a medida do peito,
que en este caso serían 90 centímetros de peito, de contorno. Entón, con esas medidas, xa adaptamos as medias ao patrón. Entón, levámolo xa a facer, a cortar as diferentes pezas da chaqueta. Entón, aproveitando os anacos sobrantes, costamos esta peza, que son dúas, dobre. Que son os costados do dianteiro. Cortamos xa as outras pezas. Buscando sempre aproveitar o pano. Este é o escote, o ombreiro, o escabe e o costado. Agora uniríamos as pezas e o costado das costas, que iría así. E os dianteiros. Antes expliquei como é que se cortaba o dianteiro e as costas. As chaquetas non levan pinzas, entón van axustadas ao corpo por medio dos costados, que é a metade, ou sexa, é o contorno da medida das costas. Elevaba para axustala, únense as pezas e xa queda axustado. E xa posto, isto sería como vai levar o veludo. Quedaría así. Despois isto dóbrase xa para dentro, aquí pónselle o ancho que se queira do zócalo do veludo. Recórtase, cósese e xa se cose á man. Ou pode ir cosido á máquina por aí o veludo á chaqueta. Entón chegaríamos xa ao momento de pechala, xa os costados e todo. Entón prepararíamos xa as mangas para terminar xa a chaqueta. Agora estamos coa chaqueta. Xa temos forrado o veludo todo ao redor. Tanto nos dianteiros, o escote e a parte de atrás das costas. Aquí temos xa unha manga terminada, xa collida coas dobras, tanto arriba como abaixo. Van todas para o mesmo lado. Ten o puño de veludo e as presillas para axustar os botóns. E a manga leva tamén o forro posto. Vai ganduxada por aí, pola parte de arriba. A manga é unha soa folla, é unha manga antiga. O corte da manga é unha manga antiga. Entón imos ver como fago as dobras. Dobro a manga ao medio e no centro ganduxo a primeira lorza ou dobra. Arriba e abaixo teñen que ir tamén para o mesmo lado. E a esta doulle un reforzo. Que nos queden os ganduxos dentro do cosido. Así queda máis forte. Non hai que andar sacándoos.
xa queda a manga cosida. Estas mangas, como son de confección antiga, a manga vai por debaixo do que é o corpo e quedaría así, como metida dentro. Non vai como a manga moderna, que vai facendo a copa da manga así para fora. Isto vai metido dentro, por debaixo da chaqueta, toda ela. E xa quedaría xa lista, a manga cosida. E xa, aquí, xa marcamos para poñerlle os corchetes. A chaqueta pode levar corchetes ou pode levar broches. Aquí xa temos a chaqueta terminada, rematada. Coas mangas, coas dobras, a costura da manga vai metida dentro do corpo da chaqueta, non vai como as mangas modernas, e vai dunha soa folla. Para axustar o puño leva dous botóns de cristal e unhas presillas de pasamanería. Para axustar o botón ao puño. E quedaría así. Despois, outra cousa que eu adoito poñer é este traspaso ao lado que lle corresponde. Porque é moi feo ver que a persoa, por exemplo, nun momento estea un pouco máis forte, así veríase o interior da chambra ou a peza que leve por baixo. E con todo, con este traspaso, iso así é moito máis discreto. A estética é completamente diferente. Leva despois tamén para abrochar os corchetes. 5 corchetes, pode levar algún máis. Eu adoito poñerlle 5. Van un pouquiño para dentro e queda a chaqueta abrochada por medio dos corchetes. Aquí as chaquetas tamén poden ir pechadas con alamares ou con broches de prata ou de metal. Pero eu opino que é mellor poñerlle sempre esta peza, que é un traspaso de veludo tamén, para que non se vexa despois a chambra. E a chaqueta xa está terminada e lista para probar. Despois tamén temos o dengue, que está tamén terminado. Vai todo rematado coa cinta, como os traxes antigos, coa cinta de seda, cosida e despois forrada, tanto o bordo do dengue como o interior. Co veludo, que vai todo forrado á man. Pode tamén coserse á máquina, pero vese peor rematado. Entón, vai así. A cinta pode ir metida entre o veludo e o pano, metida dentro e cosida. Eu moitas veces fágolle así, esta especie de lazo, que vai moi suxeito, moi apertado, moi xusto, e queda quizá un detalle máis bonito. E a chaqueta e o dengue xa están terminados. Aquí temos o pano e a basta interior do zócalo para facer unha saia. A saia é unha peza parecida ao refaixo. O que a distingue é que leva unha serie de grupos de lorzas que a fan diferente o que é chamado o refaixo. Entón temos, para unha medida dun metro de alto de refaixo, temos 4 ou 3 metros 45. Dividímolo. Vai levar 3 altos. Entón levaría 1,15 para cada alto.
Entón, medimos aí. 1,15. E 1,15. Trazamos unha liña unindo eses dous puntos e marcamos. Se poñemos os dous panos o mesmo longo, podemos cortar dous saltos ao mesmo tempo. Entón, con esta tesoira, entón xa temos un pano e outro pano. E agora xa nos queda aquí o outro alto do refaixo. Entón, unimos os tres. Entón, unímolas en costura normal. Agora xa o temos pechado. E cortamos o que vai ser o zócalo interior cunha medida de 25 centímetros, por exemplo. Esta peza cosemos ya o baixo da saia. E agora tamén volvemos á máquina. Este traballo tamén se pode facer, como anteriormente, ganduxando ou suxetando con alfinetes. Agora xa está todo cosido, o zócalo ese interior. E queda para dentro, un pouco. Como un medio centímetro do pano. Agora xa lle collín o primeiro bies ao bordo. Deixo un espazo, como dun centímetro, centímetro e medio escaso, e coso a segunda lorza. Isto, volvo a dicir que se pode ganduxar, pódese coller con alfinetes, e coselo. Eu, pola práctica, xa o coso directamente. Isto xa temos os bies escollidos. Pódese apreciar, van todas. Estas, o feito de facelas preto do bordo, porque estas aquí, os bieses, danlle moita forza e danlle moito volume para abrir despois o que quede a saia moi disparada, moi aberta. Que non faga falta moita en agua almidonada nin nada. Xa temos a saia cos grupos de lorzas. Estas son lorzas, estes son bieses, máis estreitos. Xa co zócalo interior da tea de cadradiños cosida. E agora toca poñerlle o veludo, que é a tirana de veludo, que leva a saia entre un grupo de lorzas, entre un e outro. Isto iría aí,
Pero para su xeitalo, teremos que ir a la máquina de coser para coller o veludo. Entonces aquí empezaríamos a coser las dobras para adaptar los 4 metros y medio, más o menos, que leva a saya de bo. E ir adaptándola a medida que sería de 80, que a mitad sería 40 de cada lado. Entonces íbamos cogiendo las dobras a una medida. Eu ya las collo más o menos, pues ya las tengo controladas y no necesito medir. Aquí ya va una costura, esta queda tapada. Y aquí, como se puede ver, la costura va tapada con la dobra. Y ya no se ve. Y ya disimula la unión de las costuras. Y quedaría ya terminada la saya. Con la abertura ahí. Levaría a abertura ahí, también coa cinta esta dos dos lados, e quedaría a abertura do que a saia para atar. Anteriormente vimos cómo se empezaba a confeccionar a saia. Vimos cómo se cosía a basta interior, que leva un grupo de 5 bieses o fondo, pode se facer de moitas formas. A tirana de veludo, otro grupo de lorzas un poco más anchas, leva a cinta de pasamanería, a abertura e o peto interior. Eu dixera anteriormente que a abertura non a adoito facer no lado da costura. Neste lado, porque después, si se pone un mandil encima, por ejemplo, en este caso, vese a costura da saia o do refaixo. Con todo, aquí ya no se ve, e vese a peza de estética moito mellor. No se ve a costura ahí por lo medio. Vai coas dobras cara atrás. En lo medio das costas van as dobras encontradas. Agora imos ver cómo se prepara o corte e a confección dunha cofia. Temos aquí encaixe, unha tea de encaixe. Entón, ponemos ao medio e cortamos. Non ten moito unha medida. Cortaríamos o bordo este que sobresae. E nunha das partes cortaríamos redondeando a esquina. Para esto no es como otras piezas que es necesaria una medida exacta. Ahora pódense lle facer de moitas formas, por supuesto. Vemos o dereito da cinta. Entón, poñeríamos aí e coseríamos. Daríamoslle un punto á máquina para suxeitar esta puntilla. Engurramos ben. En la mitad de do encaixe
deixamos máis en gurra, máis xunto, para despois poñerlle o sacramento, que iría aquí. Que pode ir un encaixe ou ben unha tea de batista fina. Faremos unha parte redonda. E isto iría cosido neste sentido. E aquí iría a parte redonda, que vai máis engurrada para que faga mellor xogo. Que vaya na parte de atrás con máis xogo aquí. Isto sería a parte do sacramento. E despois, por aquí, no pespunte este que demos, tamén engurramos. Dice que esta peza ven da época medieval. Isto quedaría máis ou menos así, para dentro. Para dentro. O sacramento quedaría aí. Entón, pasaríamos a preparar outra peza de roupa que se utilizaba tamén, e o chamado bobiné. Entón, do rectángulo cortaríamos os picos. Cortaríamos a esquina. E aquí poñeríamoslle a puntilla toda ao redor engurrada. Aquí facémoslle unha basta para dentro. E isto sería o que queda na parte do escote. E atado por diante. E este sería o bobiné que corresponde ao traxe das mariñas. Agora, con esta cinta métrica da peza, empezaremos a tomar medida do calzón e das tirolas. Deixamos esta cinta e agora tomamos esta para tomar a medida, que son 1,44. Agora tomamos xa a medida da polaina, que son 43. E medimos aquí, por encima dos xemelgos, e serían 34. Agora, o longo e a camisa, por detrás, serían 62. Peito, 109. E mediríamos o pescozo, que sería 41. E mediríamos tamén, para ter xa todo, para a monteira, a medida da cabeza, que sería 58.
entón xa temos todas as medidas necesarias para cortar o traxe de home. Agora, con estas medidas, imos preparar a tea e cortalo xa. Empregamos para as cirolas e para a camisa unha tea de algodón. Abrimos a tea e sempre tratando de aproveitar as teas. Dobramos aí e temos para a camisa o padrón das costas da camisa. Entón, xa coas medidas que temos, cortamos. E isto sería a metade das costas da camisa. E agora imos, seguimos. Esta tea é unha tea de algodón da fábrica Tolrá, tan famosa. Entón, poñeríamos aí e cortamos o escote. A camisa pode ser de confección antiga ou moderna. Esta sería de confección moderna e a antiga sería recta, sen facer o escabe. E co cadrado na axila. No ombreiro, no brazo. E xa temos o dianteiro cortado. Agora, aproveitando, cortamos as cirolas. Hai moitas formas de cortar e confeccionar as cirolas. Pode ser con trampa, aberto por diante, pode ser de lado, pode ser por detrás. E este sería un padrón base dunhas cirolas. Cortaríamos a parte de atrás. Aquí pode levar o traspaso. Pode ser con traspaso ou pode ir ao tope tamén. Estas ímolas facer con este traspaso. E xa temos tamén as cirolas cortadas, que sería así.
van dúas partes, dúas pezas. Esta é a parte de adiante e esta a parte de atrás. As costuras irían tanto da camisa como das tirolas con costura francesa. Agora cortamos a manga. Entón, imos cortar as pezas agora que fan falta. Esta sería a tira, a peza onde van os ollais e os botóns. Sempre procurando aproveitar as teas. Agora corto os puños de 24, 25 centímetros por 10 de ancho. Estes serían os puños da camisa. Estou a cortar agora as pezas da camisa. E agora vou cortar o pé do pescozo para que quede como de 3 centímetros e medio. Este sería o pescozo. As tirolas xa as temos cortadas e agora imos coselas. Para montar as tirolas xa. Entón, imos á máquina. E cosémolas en costura francesa. Pódense coser tamén facendo outra costura, a inglesa, por exemplo. Temos xa a cirola confeccionada. Esta fixémola coa apertura co traspaso. Leva dous botóns na cintura. Leva a costura francesa. E no baixo, no puño, leva tamén un puño cun botón para axustalo á perna. Leva estas pinzas para darlles máis amplitude á cintura e á cadeira. Está xa terminada, xa completamente terminada. Por dentro leva o traspaso e o remate está curioso, coa costura francesa. E aquí, na parte do puño, abaixo da perna, leva tamén unha pequena abertura e un botón para axustala alí. Pode levar tamén unha xareta na parte de abaixo, unha xareta para pasar unha goma ou ben unha cinta ou un cordón e atalo e axustalo máis á perna. Esta vai así, desta forma. Aquí temos o dianteiro da camisa de home. E esta vai levar un peito postizo. Entón xa está preparada tamén e toca darlle un ganduxo, así como fago eu. A forma de facela, como a fago eu,
doulle un ganduxo ao bordo, o que é o peito. Aquí dixéramos que a parte esta da costa, que como se chama esta parte do peito da camisa, facíase de tea, tanto na camisa de home como na de muller, de diferente tea, poñéndolle nesta parte unha tea máis fina, máis delicada. Entón, doulle a volta, corto o escote da camisa. E por este lado corto as dúas teas. A tea do peito e a tea que tiñamos da camisa, un pouco ancha, como de 2 centímetros. E agora, o outro lado tamén, collendo as dúas teas. A esta parte pódeselle pasar un ganduxo ou un cosido para que as dúas pezas non se movan e queden fixas. Agora xa se pode descoser. Ben, aquí temos as costas da camisa, co canesú interior e co de fora. Entón, imos á máquina. E medimos. E isto aquí, isto que sobra desta parte, facémoslle un fol que pode ser un fol central ou as dúas dobras dos lados da camisa, como se queira. Isto non altera a confección da camisa. Entón aquí facémoslle unha pequena costura que rematamos. Cortamos os fíos. En o centro das costas quédanos un fol. Poñemos á metade. E poñemos xa unha parte do canesú de fora e do forro, e cosemos as tres teas ao mesmo tempo. Ben, aquí xa temos o que é o corpo da camisa, a dianteira, o peito xa cosido e rematado, e o canesú posto. Agora imos poñerlle as mangas. A manga leva tamén costura francesa. Leva alí o cadrado, porque é confección antiga. E leva as lorzas, as dobras da manga, e na parte do ombreiro. E por dentro eu suxeitolle cun dobre fío as dobras para que despois non abra, porque posta así a dobra queda fea, con todo. Un anaquiño que quede suxeito fai máis bonito e quedan máis perfectas as dobras na manga. Agora damos a volta. E nesta as dobras van cara atrás.
tanto a parte de abaixo como estas, van todas para atrás. Entón, esta correspondelle no lado da dereita. Entón, poño tres dobras e suxeito cun alfinete. Tres dobras para adiante e dúas para atrás. Entón, xa coso a máquina, onde vaia para coserlle a manga, e xa queda a manga posta así. Ben, agora toca o momento de preparar o que é un chaleco de home e a monteira. Entón, con esta tea imos cortalo, sempre aproveitando as teas. E temos aquí o padrón que fixemos coas medidas que lle sacáramos á persoa que vai levar o traxe. Temos o padrón. Este pode levar o costado, que sería esta peza, ou pode ir enteiro. O costado dá outro, é máis orixinal e tamén leva algo máis de traballo. Pero, como temos tempo, pois imos facelo co costado. Entón, poñemos a tea, que é unha tea de damasco. Podemos cortalo xa directamente, ou ben marcalo e despois cortalo. Ben, agora xa temos unha peza e a outra. Agora cortamos as vistas. E cortamos xa a vista que vai levar o chaleco, que sería isto. Esta sería a parte de debaixo das costas e iría posta así. E xa teríamos as pezas do chaleco. Entón, na parte de arriba levaría esta peza e na parte de abaixo levaría estoutra. Este é o costado que iría aí. E este o dianteiro. E xa nos quedaría o chaleco preparado para coselo. Agora, aquí temos tamén o chaleco, que xa vimos como se cortaba. E tamén outro tipo de chaleco. Hai moitas formas de confeccionar os chalecos. Para a confección da monteira hai diferentes modelos. Poden ser máis altas, como estas, poden ser máis baixas, iso depende. Poden ser con voltas. Este é o chamado pucho, que é para a roupa de diario. E as monteiras hoxe, por exemplo, parece que se están vendo moito de pico moi alto. É cuestión de moda. E entón, como está de moda, imos facer unha monteira co pico alto. Entón, retiramos estes e aproveitando as teas, os panos,
imos marcar un, e despois marcaremos outro, porque senón non nos dá ben a medida. Marcámolo. Deixamos un centímetro para a costura. E este cortaríamos o outro lado da monteira. A monteira pode ir confeccionada así. Pode levar outro, un pouco máis deste estilo. Aquí pode levar uns picos, tamén queda bonito. Esta sería, entón, a monteira. A monteira pode ir cara a un lado dereito ou esquerdo. Se, por exemplo, a persoa toca o instrumento da gaita, entón poñeríamos a abertura á parte estreita cara a dereita. Entón, aquí no dianteiro, meteríamos como 3 centímetros. Desta distancia para arriba, para que encaixe mellor na fronte, na cara da persoa. Se a persoa que vai levar a monteira non toca, pois esta quedaría así. Vese mellor a forma da fronte. A parte de abaixo iría cun pouco máis de forma redondeada na parte de atrás para que encaixe mellor. E a monteira quedaría así. Se a persoa que vai levar a monteira non toca nada, ningún instrumento, pois entón faríase o outro ser, para aquí, para o lado esquerdo. Quedaría a monteira exactamente igual, a forma da fronte e a parte de atrás sería a mesma forma. Aquí, despois, vai adornado. Pode levar veludo, pode levar damasco, pode levar raso tamén, mate, e a monteira adórnase, depende. Pode ir bordada a man, pode ir bordada a máquina tamén, pero máis importante é o bordado a man. E despois, adornada con diferentes pasamanerías, con borlas, con pompons, mesmo de lá, de seda ou de fío tamén. Podería ser así. Vai forrada e vai adornada, xa digo, pola parte de adiante. Vai adornada con veludo, con damasco, e quedaría xa a monteira montada, xa. Córtaselle o forro. E quedaría así a monteira xa para confeccionar. Ben, aquí temos unha monteira. Hai moitas formas de confeccionar a monteira. Pode ser alta como esta, máis alta aínda, de diferentes formas. E bordada, sen bordar, esta vai bordada á man, con seda e cuns pompons pequeniños, as borlas de diferentes cores. E aquí na abertura leva unhas borlas tamén para realizar o traballo. Agora estánse poñendo moi de moda as monteiras altas,
nos traxes de home. Eu creo que mellor sería non só ir coa moda un pouco, senón tamén utilizar outras diferentes formas de confeccionar e de facer a monteira. Pode ser doutra forma máis baixa. Eu son partidario dunha monteira baixa, pero iso baixa en gustos e tamén na forma da cara, o corpo da persoa tamén. Este é un dos modelos de monteira que se pode realizar. Leva dous picos e despois aquí na abertura metémoslle unhas borlas para darlle un pouco máis de vistosidade o que é a monteira. Vai bordada dos dous lados, cos reforzos, os pespuntes, feitos á máquina. A costura tamén vai formada con calabrote e despois vai forrada cunha tea de cadriños, que pode ser de cadriños ou de calquer outro tipo de tea. E así teríamos este tipo de monteira, a monteira alta. Este é outro tipo de monteira, o que lle chamo a monteira baixa. Xa se ve o tamaño, unha e a outra. Para o meu físico, por exemplo, gústame máis unha monteira así, máis baixa. Tamén vai bordada. Leva as borlas na parte de atrás e vai confeccionada en pano tecido e adornada con damasco, tea de damasco. Vai tamén forrada cunha tea de cadros, que pode ser tamén calquer outro tipo de tea de cadros. E esta sería tamén unha monteira, para o meu gusto, que pode combinar un. Pero agora debe tratarse da moda, que parece que van todos os homes coas monteiras altas. E podería haber unha variedade de monteiras. Aí vese tamén a variedade de vestiario que pode haber, non só monteiras altas, pero vai en gustos e modas. Agora imos cortar e a preparar a chaqueta, o calzón e a polaina do traxe de home. Entón, co pano de lá tecido, temos o padrón, que é unha talla 50. Hai diferentes formas de chaquetas. Esta é das máis antigas. O dianteiro vai co costado todo enteiro e vai cara ás costas. É antiga en grao sumo e é moi vistosa. É un pouco traballosa no momento de montala, pero con todo é de moito efecto. Entón poñeríamos o dianteiro aí. E marcaríamos a parte da lapela o escape e o costado das costas. Retiramos o dianteiro e xa poñemos as costas, aproveitando, como sempre, os panos e as teas. Aquí deixaríamos a basta e marcamos o costado das costas e xa cortamos. Ben, agora xa temos o corpo cortado da chaqueta e as medidas que lle tomamos á persoa que vai levar o traxe foron: medida de longo por detrás e medida do peito. Esta ven sendo a talla 50 de corpo, un talle estándar.
O ser un grupo, a mesma chaqueta pode apoñer unha persoa un día e outro outra persoa. Como non o vai levar sempre a mesma persoa, entón hai que adaptalo a unha medida estándar. E agora, coa medida que lle tomamos tamén á persoa, imos facer a manga. A manga segue sendo dunha soa folla, non unha manga moderna que leva dúas. Esta leva unha soa folla. E cortaríamos, marcándoa agora. E aquí, agora, dobramos e poñemos a outra parte da manga. Xa temos as pezas cortadas, coas pezas e cos forros. Entón, imos facer a montaxe das diferentes pezas. Das diferentes pezas que leva a roupa. Neste caso, a chaqueta. Uniremos as costas ao dianteiro por medio dunha costura. Imos poñer alfinetes. Unha costura. Quedaría así. Agora, a vista. Esta é o forro dos dianteiros e esta é a vista. A vista é de veludo. Entón, unimos aquí a vista ao forro do dianteiro. E despois a vista cosida ao dianteiro. Cosémolo ao dianteiro do pano da chaqueta. Cosémola. Damos ya volta. E xa nos quedaría a chaqueta co forro posto e a vista cosida. Que a vista quedaría despois, a parte de fora, a lapela, quedaría coa lapela de veludo. Aquí teríamos as carteiras do peto. Facémola e quedaría o peto cosido aí. E xa o dianteiro coas costas. Xa o teríamos montado. E agora as mangas co forro. Aquí, para darlle un pouco de vistosidade, poñeríamos unha peza de veludo na manga, que iría así, posta así. Facémola de veludo e cosémola aquí ao dianteiro. Ao dianteiro. E xa nos quedaría a manga colocada. E aquí queda a chaqueta. Leva presillas tamén para cinguir un pouco máis o puño da manga coa remonta de veludo, as carteiras dos petos de veludo e a lapela de veludo, rematada con dous botóns. Vai forrada tamén. E pola parte de atrás leva un pequeno adorno que sempre a fai máis vistosa. É o corte antigo que non leva costura no costado. Vai na fronte. Vai todo
ata o costado das costas. Eleva o pé de pescozo e queda rematada. Leva unha pequena pasamanería rematando para darlle un pouquiño máis de vistosidade. E esta é a chaqueta do traxe de home. E cortaríamos o calzón. O calzón, como fixemos antes, é unha talla 42-44. E esta sería a parte de atrás do calzón e o dianteiro. Entón, marcamos. Xa temos o calzón cortado e agora imos coas pezas e quedaría xa o calzón cortado e preparado xa. Agora temos o calzón. Unimos as costuras polo costado, por aí ata a marca. Uniríamos xa a entreperna. Coseríamos a entreperna. Poñeríamoslle a peza esta da trampa. A trampa poñeríamos ya aí. E poñeríamos ya tamén a cintura de pano. Aquí dobramos para dentro, facemos os diferentes ollais. E quedaría o calzón tamén xa montado. Este é o calzón. Leva a trampa postiza. Abertura alta. Leva dous botóns para cinguir o final. E agora imos cortar a polaina. Para as polainas ou monteiras, adoito aproveitar os anacos máis pequenos. A polaina vai cortada en tres partes. Esta sería a parte ancha, a parte que vai por fora. Esta a parte que leva os botóns e esta a parte que leva os ollais. Vai en tres partes. Eu normalmente adoito cortar con esta. Tiñamos 43, que viría a quedar así, de longo. Entón esta peza viría aí. Esta iría aí.
estoutra peza cortaríamola de ahí. E así nos da para cortar o que é o traxe en sí con tres pezas da polaina. Ben, aquí temos as tres pezas da polaina cortadas. Como se verá, esta parte é máis ancha, entón é a metade da medida da perna. Este outro é máis estreito, é onde vai levar os botóns, e sería a metade deste lado, da metade da medida da perna. Esta outra parte é onde vai levar os botóns. E entón sería posta aí, cosida aí. E esta encima, e aí levaría os ollais. E esta os botóns. E quedaría a polaina xa montada. Xa temos listo o que é o traxe de home. Vai a polaina, cos botóns metálicos. De ollais puxémoslle presillas. Vai adornada e vai forrada tamén, polo que a polaina colle outro corpo. Estes días atrás estivemos a ver como desenvolvo o meu traballo como artesán. Entón vimos como cortamos, como corto, as diferentes pezas que constitúen o traxe tradicional tanto de muller como de home. E agora, co traballo todo realizado, imos vestir a moza primeiro e despois o home, o mozo. Entón xa vemos que ten os zapatos de pel atados. Para cinguilos o pé, suxeito con cinta de raso. Leva as medias caladas, leva o pololo con dobre saia, con dobre bo, a chambra é de semifío, adornada con encaixes e a puntilla rematando. Vemos tamén que leva xa tamén os pendentes de prata sobre dourado. Leva o pelo recollido, peiteado cara atrás, e a trenza cos lazos. O de arriba é un lazo antigo e a de abaixo é unha lazada de cinta de raso. Entón, imos comezar, ir vestíndoa aos poucos. E poñemos unha primeira en agua. Poñer unha en agua ou dúas é optativo. Entón, poñemoslle unha primeira en agua. A abertura eu adoito a poñer cara adiante, pero ben, cada persoa pode poñela doutra forma. A engurra cara atrás e atada máis ben cara a un lado para que non saia despois ningún pico nin ningunha cousa rara. Agora poñémoslle unha segunda en agua, que isto, xa digo, as dúas en aguas levan dobre saia, dobre volante, un e outro. E isto, repito, que o uso das dúas enaguas é optativo. As engurras sempre para atrás. E agora poñeríamos a saia. O traxe pode levar refaixo. E isto é unha peza máis do traxe, que é a saia, que é máis traballo e máis vistosidade que o refaixo.
Esta saia leva tamén un peto interior. Atamos atrás de un lado e xa temos a saia colocada. A abertura para adiante. Agora levará a muradá. A muradá vai confeccionada en pano tecido de lá e adornada con veludo de algodón. Esta muradá pode levar tamén unha lazada na parte de abaixo, na parte de atrás. Agora levaría un mandil que pode levar a lazada. Antes utilizábanse moito as lazadas nos traxes das mulleres, tanto en Pontevedra, A Coruña e Ourense, tamén moito. Despois deixouse de usar, pero dalle unha graza o traxe con estas lazadas, o colorido. Despois pode levar a chaqueta, tamén confeccionada en pano de lá e adornada con veludo. Para pechala leva uns broches. E a chaqueta leva un traspaso para que non se vexa nun momento que se está, pois, máis, que engordase un pouquiño ou así, que non se lle vexa a chambra. Agora poderíamos poñerlle os adornos xa. Pode levar o colar, neste caso, é de ouro, co sapo. O colar leva 40 boliñas. Pode tamén levar o sapo. Despois, pode levar tamén para enriquecelo un colar de bolas. Neste caso é cristal. É un colar de terracota pintada. Thank you.
pode levar tamén un colar, unha cadea, de ouro. Na man leva un pano antigo e na outra un bolsiño, unha bomboneira que é tamén antiga. Así remataría o que é o traxe en sí. Pode levar tamén o que é o dengue, ten unhas mantillas, unha que é un sábato, unha mantilla recta, que é de pano e veludo, e ten outra mantilla que é de damasco antigo tamén. Noutro momento veremos tamén outra composición do que é o traxe en sí, o traxe base en sí. Chegado este momento, despois de ver todas as formas de cortar as diferentes pezas do traxe de home, aquí xa temos todo realizado, confeccionado para mostrar todas as pezas do traxe de home. Entón, empezamos co zapato negro de pel atado con cordón, calcetín negro, leva as tirolas abertas cun traspaso, a camisa de fío coas dobras no ombreiro e no puño, o peito é postizo, porque esta parte que lle chamaban o cos era a parte que se lle poñía a camisa, tanto de home como de muller, o que se lle poñía unha tea máis fina, máis delicada. Era a parte que máis se vía ou ben debaixo do chaleco ou na camisa. Leva por detrás un macho para darlle máis folgura ao corpo. Na manga leva o cadrado para dar tamén máis amplitude no escabe e no peito. Pode levar unha abertura nos lados. E hai camisas, por exemplo, que poden ser tamén un pouco máis longas. Pero atopámonos que, despois, ao ser unha camisa demasiado longa, ao poñer o calzón, facemos aquí unha chea de roupa, de bultos. Estéticamente non queda ben. Entón, a roupa branca de home xa temos preparada. Agora, o calzón, que xa vimos noutros momentos, é de pano, tamén tecido, con trampa postiza, e imos poñelo. Xeita un momentiño. O frouxo da camisa é conveniente non deixalo nin por detrás nin por diante. Entón, nesta parte de atrás, cara atrás, collémoslle o frouxo do que é a camisa e deixamos aos lados para que non faga bultos raros. E pechamos a trampa. Coloca a camisa, dalle para baixo. Os botóns, como se pode ver, son metálicos e de filigrana. Aquí na cintura adoita poñerse un botón máis esmagado para que non faga gordo,
que quede máis axustado. Ajustamos un poco o calzón. E poñémoslle xa as polainas. As polainas levan unha presilla a modo de ollal para abrochar no botón. A abertura do calzón pode ir así, aberta, ou pode ir abrochada tamén. Depende como guste máis. Mesmo aquí na abertura nas cirolas. Pode ir esta parte, esta que se ve aquí das aberturas. Tamén pode ir un pouco bordada na abertura. Agora poñeríamos a faixa. Faixas tamén hai moitas. Unha faixa de lá co floco. Hai moitas formas de poñela. Pode ser a faixa colgada, aquí de lado, pode ser coa faixa toda aberta ou pode ser atada detrás. A min gústame moito atada detrás. É conveniente tamén que na primeira volta vaya moi apretada para que despois a faixa non se chegue a afrouxar e caer. A faixa pode ir así tamén, colocada desta forma. Pode ir continuar coa faixa ata o final, para adiante, ou pode ir tamén colocada desta forma. Pasamos por baixo. É unha forma vistosa de poñer a faixa. Entón, poderíamos ter tamén o pano do calzón. Iría posto deste lado. E entón, xa poderíamos poñerlle o que é o chaleco. O chaleco pode ir así, solto, ou pode ir abrochado. Estes traxes levan tanto botón que leva tempo colocalos. Thank you.
que fixo os ollais estes, sobre todo este, debeu ser o final do fío que fixo o ollal un pouco máis pequeno, e agora custa meter o botón, por fin. Entón, xa se lle pode poñer o pano de cabeza. O pano de cabeza pódese poñer de diferentes formas. Esta é unha delas. Facendo así un pouquiño de oco na cabeza. E agora botámolo cara atrás para que quede máis apertado. E agora xa o remate coa monteira. Xira un pouquiño. E agora xa lle poñeríamos a chaqueta. A chaqueta tamén pode ir pechada ou pode ir aberta para deixar ver un pouco do que é o chaleco. E así teríamos o traxe de home. Aquí nas mangas cingiríamolo cun botón. E así quedaría o que é o traxe de home. Esta sería a monteira baixa, para que se vexa unha diferencia entre unha e outra. A min este tipo de monteira gústame moito. Moi bonita para o meu gusto. Thank you.
Agora atopámonos nun contorno impresionante de bonito que é o encoro de Cachamuiña. E para terminar de rematar o traxe da provincia de Ourense, de Pazos de Arenteiro, agora imoslle poñer a cofia. A cofia é unha especie de saco de lorza para recoller o pelo. O pelo que vai con trenza da moza, da muller. Isto quedaría así, a cofia. Agora, outra forma de colocar o tocado de muller para este traxe sería un pano. E quedaría así. Esta sería unha variante tamén da cofia do traxe. E quedaría rematado así. Xa temos a parella co traxe tradicional. O pano posto así desta forma polo pescozo é unha variante tamén para utilizar tamén os complementos que hai ao noso alcance. Para enriquecer tamén e darlle máis valor, máis colorido o que é o traxe tradicional, non só da provincia de Ourense, senón tamén doutras zonas, posto o pano así. Este sería outro dos tocados que se utiliza moito para adornar o traxe de muller, que sería colocado desta forma. Vira un pouquiño o tema este é ten un momento que se pon o pano e ten o pano posto na cabeza nun día como este que ten calor dobra as puntas para arriba. É o feito de deixar a tella, a chamada tella, que é esta peza. Esta peza. Claro, para bailar, por exemplo, para moverse, mellor é que vaya suxeita para que non se descoloque. Isto sería un momento que ten calor, entón leva sobre a cabeza. Dalle as puntas para arriba e tal. Pero o efecto é este. O que pasa é que este é máis para baile ou para tocar, para moverse un pouco máis, que senón caería. Outra variante que ten o traxe tradicional, que é sabido xa para todos, teño tamén repetido moitas veces, é o traxe tradicional e coas variantes. A partir da base dos complementos,
convertémolo en traxes denominados doutras zonas, como este, por exemplo, co xibón e o resto do mandil, a muradá e a saia. E agora poñémoslle o bobiné ovalado. Este é o único traxe de muller que leva a monteira. Agora vemos co traxe tradicional unha variante do xibón. Sen pescozo, sen pé de pescozo, co escote á caixa. E o traxe de muros eleva unha chea. Este, por exemplo, neste caso, é un mantón antigo de seda inglesa. É tamén unha característica do traxe este de muros e a forma de atalo, de suxeitalo, cunha volta para fora. Este sería o traxe de muros. Agora imos vestir para o traxe das mariñas. O traxe das mariñas é coñecido porque pode levar ata 7 refaixos, cada un da súa cor. Entón, para evitar, isto non é moi ortodoxo, pero claro, para evitar peso e gasto, ademais, idear esta peza na que van suxeitos 3 bastóns de refaixo. E encima, leva o refaixo principal e o resto. Aquí poñeríamos o refaixo principal. Agora levaría un mantón de ombreiros.
Este traxe leva o mantelo ou muradá máis curto. Eleva unha engurra no centro da muradá. Levaría o dengue encima. E agora levaría encima o bobiné triangular. E dice que o bobiné este é a dexeneración da perda da cofia. Este sería o traxe das mariñas. Este traxe leva tamén, aparte, un peiteado característico. Pódese levar unha trenza, como neste caso, ou pode levar dúas trenzas partindo dos lados da cabeza. Van unidas cara atrás. Unen as dúas trenzas no centro, na parte de atrás, e van cunhas cintas de cores, estreitiñas. Vaise tecendo a trenza e despois une nunha soa trenza coas dúas puntas, pero pode ir tranquilamente posta cunha trenza soa, como a leva ela, esta moza. Remates no traxe de home. Remates para cubrir a cabeza hai moitos. Este é un tipo de monteira baixa. Hai outras máis altas que xa se viron antes. Hai a tella tamén. Hai outros tipos de monteira. Entón, imos poñer este. E aí queda.